O ciclismo protagonizou a fin de semana en Boiro. Novo éxito do Gran Premio Ricardo Ribeiro. O Club Ciclista Barbanza deixou a súa pegada con 4 podios. Boiro respirou ciclismo, un dos deportes máis afianzados na localidade que esta fin de semana desfrutou da 37ª edición da promoción de ciclismo Gran Premio Ricardo Ribeiro. Centenares de ciclistas deronse cita nesta proba organizada polo Club Ciclista Barbanza, convertendo o municipio no centro neurálxico deste deporte de dúas rodas. A competición era tamén puntuable na Copa Galicia do Porvir e foi un éxito de participación en todas as categorías, dende a cadete ata a promesas. Ademais, foi unha proba inclusiva, polo que se viviu unha carreira especial que tivo seu centro na boqueira da Negral. O Gran Premio Ricardo Ribeiro foi, unha vez máis, un éxito no que o club local deixou a súa pegada en forma de metais. 4 deportistas do ciclismo Barbanza subironse ao podio. Carla Piñeira rematou a proba no terceiro lugar do alevín feminino. Pola súa banda, Jimena Sandías foi a segunda mellor clasificada en principiante. E no apartado masculino houbo tamén grandes resultados protagonizados polos irmáns Daniel e Eduardo Baleirón, xa que foron os primeiros en principiante e promesas. Nesta ocasión houbo unha parada obrigada na competición e que foi a parte negativa desta xornada de dúas rodas que se viviu o sábado. A altura de Ponteveluso produciuse un choque en cadea no que se viron afectados 25 ciclistas, accidente que obrigou a deter a proba durante case unha hora. 3 deportistas tiveron que ser trasladados ao hospital. Logo reuniciouse a carreira, pero reducindo 15 km no percorrido para finalizar a proba no tempo previsto.